Naceu en Santiago en 1837 e morreu en Padrón no 1885. Ela é Rosalía de Castro, unha das voces máis importantes da literatura española do XIX e a máis importante da literatura galega. O dicir de Ramón Piñeiro é a primeira imaxe espiritual de Galicia. Foi a primeira a que abriu os camiños para a dignificación dunha lingua ao través da creación literaria. Partindo da lingua recollida do pobo, denunciou as mágoas de Galicia a vez que as súas propias, cantou a terra e as súas xentes. Foi, en fin, a que recuperou o valor literario da nosa fala. Cantares gallegos e follas novas en galego e en Las orillas del Sar en castelán fixeron de Rosalía unha figura capital do século XIX hispano e unha figura de tal altura na literatura galega que ningunha outra que despois xurda conseguirá superala. O ano 1963 cumpríronse 100 anos da dedicatoria por Rosalía de Castro a Fernán Caballero do seu libro Cantares gallegos. E o día da dedicatoria, 17 de maio, escolleuse pola Real Academia Galega como Día das Letras Galegas. O primeiro deles foi, por suposto, para Rosalía de Castro.